empecé xogando no Milladoiro, debía empezar con 5 anos, porque daquela non había biberóns nin nada. Empecé con 5 anos no Milladoiro, era o mítico cando eras pequeno, que empezaba xogando fútbol sala e fútbol campo. No, primeiro empezaba xogando fútbol sala, despois cando xa eras un pouco máis maior empezabas tamén co fútbol campo, e eso, estuve no Milladoiro hasta infantiles, que chamame Berta Miráns, e vou para ali a xogar o que sería infantiles e cadetes. Ali coñezo a xente coa que xoguei aquí agora, coñecín a Porrúa e a Ángel, a Fuentes tamén, pois que la xa levo xogando moitos anos. Estou ali no Berta Miráns hasta cadetes, e despois cando acaba cadetes chámame o Santiago, que daquela ainda era Santiago solo, e decido marchar. Empezo no Juvenil B, en Gallega, e, bueno, ali ao pouco tempo, pois chámame o entrenador do Juvenil A en División de Honor para entrenar con eles. E nada, así en dinámica, pois un pouco alternando entre os dous. Despois do segundo ano sí que xa xogo no Juvenil A, xogamos nacional, ademais foi un ano moi bonito porque, aínda que quedamos terceiros, por tema de que o primeiro e o segundo eran Celta e Dépor e non podían ascender, ascendimos a División de Honor de juveniles, e o ano seguinte pois sigo no Santiago, que pasa a ser Conxo Santiago, que se xuntaron os dous, e xogo División de Honor de juveniles. A verdade é unha categoría preciosa, desde que xa vas pois, por fora de Galicia, tocas Asturias, Cantabria, ca mala sorte de que chega o Covid e chapamos a temporada cando ainda nos quedaban 7 ou 8 partidos. E nada, así acaba o que sería a miña categoría base, o fútbol base, e paso a ser senior. Na máis acabar a temporada en División de Honor, pois recibo a chamada de Mariano, que estaba aquí no Estradense, e a verdade non me costou moito decidirme. Faloume moi ben daqui, da xente daqui e de todo o Estradense como tal, e veño pa aquí. E nada, despois deso, pois xa hasta aquí, que sería a miña sexta temporada. Verdade, o primeiro ano sí que, bueno, normal, ao salir de juveniles non tiven tantos minutos como quería, pero bueno, foi unha temporada fantástica na que nos metimos en playoff para ascender a segunda ref. E despois os anos seguintes pois foron posicións máis estándar na clasificación, pero moi ben, moi contento, hasta este ano anterior, o do centenario, que volveuse a quedar o obxectivo do playoff e aínda por riba chegando á final galega. E ese sería o meu paso polo fútbol ata agora. A verdade que eu, para poñerte en situación, cando salín de juveniles tiña medo do que me iba a encontrar, do vestuario que me iba a poder encontrar. Pasas de xogar con xente que ten a mesma idade que a ti, ou un ano máis ou un ano menos, a xogar con xente que pode che sacar 10 anos, sabes? Entón non sabes como vais caer nun vestuario de xente con 32, 33 anos, un rapaz de 19. E a verdade que aquí na Estrada sorprendeume gratamente. Desde o primeiro momento seguintime como en casa, acollido por todo o mundo, por os capitáns nese momento, Javicho, Vicente, foi espectacular. E ano tras ano foi mellorando, porque crees que non vais collendo confianza, pois que a xente do pueblo que te ven a ver todos os fines de semana, pois baixes por aí, ainda che saludan, non sei. Os rapaces tamén, este ano co que enchemos o campo, toda a xente, os rapaces pedindo fotos, autógrafos, non sei, son cosas que che fan creer que eres futbolista dunha categoría máis, e todo ese cúmulo de cousas fai que aquí este como en casa, e por eso quero seguir.